Este streaming enriquecido o presentamos na primeira vez co equipo de traballo Os Disidentes, no cual nos falarán de por que hai cementerios civiles, a historia dos cementerios civiles, en concreto o cementerio civil da sociedade, Os Disidentes, e hoxe temos con nós a Dani Palleiro, a Aurora Paz e a Eliseo Fernández. Que presentado o acto, iniciamos o proceso desta emisión en directo de streaming enriquecido. Pues lo primero que ocurrió cuando entramos en el gobierno, la alcaldesa de esta ciudad, Inés Rey, me llamó al despacho y dijo que íbamos a tener una concejalía de memoria histórica. Era la primera vez en toda la historia de la ciudad que iba a haber esta concejalía. Y nos pusimos a trabajar. Nos pusimos a trabajar en varias vertientes. Una, sabíamos que se estaba por parte del Concello de Sada y del Estado intentando recuperar las Torres de Meirás, y lo que hicimos fue aportar toda la documentación que teníamos en los archivos de Coruña, y pues nuestros equipos jurídicos también participaron en todo este proceso. Otra de las encomiendas que nos pusimos fue recuperar la Casa Cornide. A partir de ahí, pues tuvimos que hacer varios trabajos. Primero, de un trabajo de documentación, un trabajo que hicimos con una empresa para solicitar el BIC de la Casa Cornide. Está incoado el expediente por parte de la Xunta y ahora pues empezaremos a preparar la demanda para que ese inmueble vuelva al territorio de la ciudad. Algo que sacamos adelante fue la Cátedra de la Memoria Histórica junto con la Universidad de La Coruña, que bueno, pues en un edificio de la universidad pues tiene allí su sede pues para recoger todo aquello que tiene que ver con memoria histórica, gente que ha sido represaliada, apoyarles, asesorarles, y bueno, están haciendo un trabajo también de investigación muy importante. Desde la Concejalía de Memoria Histórica apoyamos este proyecto del cementerio civil, que es muy importante porque en el siglo XIX se ensalzaron los valores del liberalismo, del laicismo, y esto ayuda a que nosotros saquemos adelante todas estas cuestiones que han quedado un poco en el olvido y que son importantes recuperar. Pois boa tarde. Eu creo que para falar dos cementerios civis ou de disidentes é importante aclarar un pouco o que é o concepto, non? Que é un cementerio civil ou de disidentes. Non son estritamente civis, no sentido de que sexan exclusivos para xente que non practica unha religión, senón que tamén pode haber xente enterrada que practica outras confesións. E tampouco son de disidentes, estritamente no sentido de que se ven tamén hai xente de religións distintas da Igrexa Católica, pois tamén hai xente que non profesa religión. Ao final é unha mestura das dúas situacións. O que pasa que en tempos en que a Igrexa Católica tiña o monopolio dos enterramentos, pois eran estes cemiterios o que eran o lugar onde se enterraba a xente que quedaba fora da Igrexa. Inicialmente porque a Igrexa Católica os colocaba fora. Por exemplo, a xente divorciados, divorciadas, persoas castigadas pola Igrexa ou que tiñan creencias que foran consideradas negativas ou fora da Igrexa, pois a Igrexa obrigaba a colocalos fora do cementerio xeral. Tamén persoas que maioritariamente eran de fora, que practicaban outras religións, e entón pois tamén quedaban fora dos cementerios católicos. E finalmente, xa máis adiante, seguramente, persoas que conscientemente se definían como non católicos e eles mesmos, digamos, renunciaban ao manto da Igrexa Católica. Ao final, eses cementerios civis hoxe son un pouco, en certa medida, monumentos representativos do que foi unha época de intolerancia religiosa e dos padecementos que iso causou a moita xente, non? Porque hai un libro de José Jiménez Lozano sobre os cementerios civis no que se dá unha definición que eu creo que é bastante interesante sobre o que eran os cementerios civis. E di o libro: lugar onde se apartaba aos malos españois que ao renegar da súa catolicidade constitutiva
negaban a súa españolidade igualmente. O sea, que o que quería decir era que se eras español tiñas que ser católico. Iso é algo que ven, supoño, do tempo da expulsión dos xudeos, pureza de sangue e todo o que ven nos séculos seguintes e hasta o século XIX ou prácticamente o século XX. Entón, se eras español tiñas que ser católico, entón o cementerio civil, o cementerio de disidentes, era o lugar onde se apartaba e se marcaba esa distinción cara aos malos españois por malos católicos. Entón, claro, estes cementerios, ademais, tiñan unhas características que viñan marcadas por esa condición digamos, discriminados, non? E era que estaban fora do cementerio xeral, separados por portas que estaban sempre pechadas ou aillados, incluso con vallas e tapias. Logo eran sitios pouco dignos para un enterramento, eran sitios onde, digamos, se marcaba que esos eran malos e que entón estaban en peores condicións. Despois, claro, foi algo que foi cambiando a medida que foron aparecendo estas persoas que individualmente, xente sobre todo en principio con certa posición económica, cultural, pois que conscientemente renegaban da Igrexa Católica porque non tiñan esas creencias, pero tamén dun xeito orgulloso e máis ou menos digno, non? Entonces, é cando a xente empeza a querer enterrarse algunha fora do cementerio católico de forma totalmente consciente. E aí a Igrexa tamén reacciona, en certa medida, querendo marcar esa separación con esa xente, non? Un caso paradigmático na cidade da Coruña foi o enterro de Federico Tapia. Federico Tapia, que fora alcalde, que aínda hoxe ten unha rúa na Coruña, pois resulta que el non era católico, quería enterrarse polo civil e cando morre, a familia quere enterralo no cementerio xeral. El non quería enterrarse polo civil, quería enterrarse no xeral, pero civilmente. Entonces a Igrexa, o arzobispado, impide que se enterre prohíbe o enterro de Federico Tapia Segade no cementerio católico. E sendo o cementerio de propiedade municipal e tendo a familia de Federico Tapia un nicho de propiedade no propio cemiterio. E entón se produce aí unha manifestación grandísima porque a xente protesta por esa, digamos, porque o coloquen fora e ao final a tumba de Federico Tapia é unha das que aínda se conservan no cementerio civil porque tivo que ser enterrado ali. Mas tamén iso foi cambiando, non? Porque iso, digamos, a Igrexa pon fora a xente, pero tamén a Igrexa quere meter xente dentro, ainda que non sexan católicos. É o caso de Curros Enríquez, que se di que a súa morte en La Habana, pois que bota da habitación a un xesuíta ou a un grego que quere confesalo e renuncia á Igrexa Católica e ademais el fora perseguido pola Igrexa. E, sen embargo, cando chega aquí, en parte tamén por unha, digamos, manobra da parte de súa familia que tiña creencia católica, pois o queren enterrar no cementerio católico. Aí hai unha liorta tamén forte porque a Igrexa quere tamén apropiarse de Curros Enríquez e enterrar o católico, que ao final o conseguiron. Entón, se dá esa paradoxa, non? Que por unha parte quere botar algunha xente fora, pero por outra parte tamén quere apropiarse de algunha outra que non profesaba a Igrexa Católica. Entón, eso tamén é representativo dun proceso que, ao final, é de dignificación dos cementerios civis, non? De que cada vez máis xente se vai enterrando ali, digamos, a propósito, incluso en moitas localidades se crean cementerios civis xa con a dignidade, non? Con enterramentos de mellor calidade, aparece tamén as estatuas, as columnas truncadas, que eran moi representativas, aparecen tamén homenaxes no Día dos Santos, aparecen tamén homenaxes en datas señaladas, o 1 de maio, o aniversario de algunhas persoas, e a xente se concentra tamén no cementerio civil e fai, digamos, unha reivindicación de esa condición de cementerios dignos e iguais para outro tipo de xente distinta da católica. Na Segunda República todo isto tamén dá un paso adiante, non? Porque o propio goberno toma un pouco en consideración a laicidade do Estado e institue a municipalización dos cemiterios. O sea, quítalle á Igrexa o monopolio dos enterramentos, que era algo que xa empezara no século XIX, pero que, digamos, se dá unha forma máis ou menos firme na Segunda República.
e o que fai é que, digamos que exixe a Igrexa que cando alguén se queira enterrar católicamente tiña que declaralo exprofeso, que senón o enterro ten que ser civil, e empeza a poñer couto, digamos, a algúns abusos que facía a Igrexa por ese monopolio, non? Algo que causará un enfrentamento e causará tamén ou levará ao apoio da Igrexa aos golpistas de 1936, non? Ao final, o que pasa é que despois do golpe militar, pois as cousas volven a como estaban, eu casi diría no século XIX. Os cementerios se pechan novamente as portas que había, que xa quedaran abertas na Segunda República entre cementerios civis e cementerios católicos. A xente digamos, xa non se pode enterrar no cementerio civil de motu propio, queda prácticamente en desuso, e tamén pasan cousas que todos coñecemos, que ao final é un pouco parte do mesmo, que a represión sobre algunhas persoas a partir do golpe militar do 36, que un pouco tamén é eses malos españoles colocalos fora, digamos, da vida civil, en algúns casos asasinalos, e tamén ao aparecer deitados nos lugares onde se facían os paseos, tamén moitas veces fora de cementerios religiosos, pois ao final era eso, era unha nova forma de establecer esa distinción entre bons e malos españois e marcalo, pero de xa unha forma cada vez máis sanguenta, como foi a partir do golpe militar de 1936. Estamos nunha das entradas laterais do cemiterio San Amaro. Aquí estaba situado o antigo cemiterio de disidentes, se chamaba, cemiterio de disidentes da religión católica, do cal temos novas dende finais do século XIX, dende os anos 80, son as primeiras referencias que temos deste cemiterio. Antes da existencia deste cemiterio, a xente que non participaba da religión católica era soterrada na parte no exterior do cemiterio, pegado á tapia, pero na parte exterior, non no interior, que está reservado para os católicos. Dende metade do século XIX, unha serie de legislacións estatais crearon a figura, un amparo legal para que a xente non católica pudera participar do espacio do cemiterio. En principio, estas leis non tiveron moito seguimento, os cementerios como San Amaro tardaron moito en ter esta parte destinada a xente non católica, e o comezo, eran así como un espacios un pouco residuais dentro do cemiterio. Aquí era o que decía, nos anos 80, século XIX, comezamos a ter novas, pero que era un espacio moi reducido, un espacio de uns 200 metros e separado do cemiterio civil. Nestas leis que comentaba antes, especificaban que tiña que ser un espacio, unha entrada propia, diferente da entrada principal do cemiterio católico. Esta parte do cemiterio foi empregada durante moitos anos, ata que no ano 1903, despois de presións por parte do movimento librepensador e laico da cidade, conseguiu crearse un cemiterio civil propiamente dito, oficial, na ampliación que se fixo de todo o complexo do cemiterio San Amaro no ano 1903. Por completar un pouco a información que falamos no vídeo, nesta imaxe se ve un plano, un mapa que é máis amplio, onde hai unha parte que recolle o cemiterio civil como era nos anos 80 do século XIX. É unha imaxe moi esquemática, pero nos dá unha idea de como estaba naqueles anos. A seguinte imaxe é do ano 1901, comezo do século XX, onde xa se ve o cemiterio compartimentado nos catro departamentos. Aquí vemos unha vereda, a vereda do cemiterio, que foi creada neses anos, da que sabemos por descripcións do arquitecto municipal, Juan de Ciórrega, que falaba por unha serie de edificios que se crearon neses anos, pois describía esta vereda como unha vereda que remataba a altura da entrada ao cemiterio de disidentes, ao cemiterio onde se enterraban a xente non católica e non bautizados. A entrada estaba a cara a esta altura, neste cuarto departamento,
Era un espacio moi reducido, como decíamos no vídeo, de apenas 200 metros cuadrados, este espacio que se ve aquí, cunha entrada propia e separado do cemiterio, do resto do cemiterio xeral ou católico. Temos, bueno, no ano 1903, como decíamos antes, foi inaugurado o que é o cemiterio civil pois oficial. Este espazo que era residual foi perdendo visibilidade, se foi esmorecendo, pero seguiu tendo algún tipo de uso que non sabemos exactamente cal foi. Pero no ano 1914, apenas 10 anos despois de que se creara o cemiterio civil oficial, vemos esta noticia na Voz de Galicia que di: ayer tarde se reunió la comisión de cementerios para tratar, entre otros asuntos, de los enterramientos en el cementerio civil, que van resultando de imposible realización por haberse agotado el espacio de que se disponía. É dicir, eso, tan solo pasados 10 anos, non daba máis de sí o cemiterio civil, co cal se tivo que reabrir o antigo cemiterio, o cemiterio de disidentes. Inmediatamente, nese mesmo mes do ano 1914, xullo de 1914, a Antorcha Galaica reclamou, como xa era tradición, reclamou un espacio civil propio aumentado, dado que non daba de sí. Estas reivindicacións se mantiveron no tempo, foron constantes durante os anos, e a seguinte nova que temos deste espacio do antigo centro civil coñecido como Cemiterio de Disidentes é esta imaxe dos anos 30, xa na Segunda República, cando as leis da República sobre cementerios, como nos comentaba Eliseo, obrigaron a municipalización e laicización dos cemiterios civis. Nese momento se conectaron o antigo cemiterio de disidentes e o cemiterio civil, se conectaron o cemiterio xeral, e isto conlevaba tamén que a entrada para enterramento de xente non católica era pola entrada principal dos cemiterios, porque se consideraba un espacio único, un camposanto unificado, non compartimentado. Bueno, esta imaxe que vemos é dese acto inaugural de conexión do antigo cemiterio de disidentes co resto do cemiterio, onde participou a Corporación Municipal, co alcalde, que está cortando a cinta, o alcalde González Rodríguez. Nesta imaxe, unha foto de satélite foto aérea do ano 76, podemos apreciar neste espazo que aínda hoxe en día existe, corresponde co que foi originalmente o cemiterio de disidentes. Nese ano, esta foto de 76, no ano 74 se tirara a parte o que era o cemiterio de disidentes para construir esta parte que son novos nichos, pero corresponde, se pode ver no plano, na foto, casi exactamente o que era originalmente ese espacio de 200 metros cuadrados. E, foi nese ano 74 que sabemos por Juan Naya, que era o cronista do Concello, que foi destruída esta zona para construir nichos que se necesitan para o cemiterio xeral, e aí acabou a historia deste orixe de enterramentos non católicos no cemiterio, que era esta parte de cemiterio de disidentes. Bueno, cando intentamos investigar a orixe do cemiterio civil, facémolo arredor de dúas preguntas. Para quen era ese cemiterio e para que? E como podemos responder estas preguntas? Pois coa mesma documentación primaria do arquivo, neste caso do Arquivo Municipal da Coruña. Entón, de entrada, vou vos comentar un pequeno contexto histórico de finais do século XIX, no que prodúcese unha urbanización, sobre todo de Coruña, Ferrol e Vigo, que conleva a industrialización e que conleva, por tanto, un movemento obreiro. Entón, empezan a xurdir, neste movemento obreiro, movementos republicanos, socialistas, sindicalistas, masóns, e, sobre todo, principalmente na Coruña, movementos anarquistas. Nacen moreas de organizacións e de sindicatos aquí na Coruña, como, por exemplo, o Centro de Estudios Sociales Germinal, a organización anarquista Ni Dios ni Amo,
ou a que aquí nos compete, que é a Antorcha Galaica del Libre Pensamento, aquí na Coruña, que nace en 1896, anticlerical e educadora. De feito, teñen asociado un colexio, que é o Colegio Laico Froebel, porque pretendían pois levar a unha educación laica e, como eles mesmos dicían, favorecer el desarrollo de las ideas librepensadoras difundiendo unha instrucción integral e laica. Tiña personaxes dos que xa falaremos, como Constancio Romeo Lasarte, José Sanjurjo. Era principalmente unha organización de republicanos e anarquistas. Tamén nesta época xurdiron moitas publicacións por escritas, como o Semanario El Corsario, ou Germinal, La Emancipación, La Acción, que tamén intentaban difundir todas estas ideas. Entón, como rastreamos a toda esta xente? Pois a través do arquivo, no que podemos ter constancia deste movemento obreiro efervescente e tamén chegar a estas orixes do cemiterio civil. Ali aparecenos pois datos sobre este inicio. En primeiro lugar, pois o que topamos son compras de parcelas, non? Pois unha serie de xente, parcelas que de feito aínda están ali na parte central do cemiterio civil. Por exemplo, bueno, o primeiro que aparece, que non está, é unha de 1896 de Juana Román, onde xa aparece a denominación cemiterio civil. Logo, as compras dos Casares Paz, da familia Casares Paz, que é a familia de Santiago de Casares Quiroga, en 1903 e 1904. Bueno, compranse parcelas pois para o fillo de Casares Paz, que é Arturo Casares Paz, José Casares Paz, para o seu fillo Arturo Casares Paz, e que están ali tamén as tumbas. Tamén atopamos o monumento central que está ali, aparece bocetado nesta documentación para Joaquina López López, unha cripta e tal, un monumento moi visible. Rosa Valeiro, en 1910, pide paga unha placa de mármore para o seu home finado, que é José Monasterio, e a placa pon, e podese ver tamén aínda, a José Monasterio de sus correligionarios e amigos. Podemos atopar, pois iso, unha lista de enterramentos nos anos 90 do século XIX. Ben, entón, aquí chegamos ao arquivo fundamental que atopamos neste arquivo municipal, e que nos dá a chave da pregunta inicial que fixemos, que é quen e por qué, non? Que era este cemiterio civil. É unha carta que asinan 555 homes e mulleres veciños da Coruña, que redacta José Sanjurjo Rodríguez, o que neste momento é presidente da Antorcha Galaica Libre Pensamento. Este home, por facer un breves apuntes, é un sindicalista, activista, obrero, anarquista, anticlerical, moi activo, que, bueno, dirixe un diario como El Corsario en algún momento, axuda a cofundar Ni Dios ni Amo, ten un montón de publicaciones e moita actividade, é un agitador. En xeral, como anécdota, sufrirá a represión franquista e acabará no campo de concentración da illa de San Simón, aínda que sabemos que sae dali e fina en Castelo, en Sada, no ano 46. Pois este home redacta esta carta, que de feito o que temos é unha segunda carta e dúas cartas, unha de 1892 e outra de 1897. A que temos é a segunda de 1897, pero que como se queixan de que o Concello literalmente hízosela desaparecer a primeira carta, o que fan é que repiten a primeira carta e ademais dan máis argumentos a por que debe de construirse un cemiterio civil. Literalmente o que din é que queren defender los derechos de los que mueren sin profesar religión alguna o creencias religiosas no católicas, é dicir, os disidentes religiosos e os ateos. Vale, os seus argumentos son, efectivamente, que o cemiterio de disidentes que hai é moi pequeno, eles creen que a xente non católica e atea cada vez é máis, entón cada vez vai facer falta máis espacio. Empregan argumentos como a modernidade da cidade contra los, literalmente, rancios poderes de tiempos ya pasados. Coruña ten que ser civilizada e moderna e, por tanto, ten que ter un cemiterio civil. De feito, mencionan varias leis preexistentes que obrigan os municipios a crear cementerios civis. E tamén falan da equidade, de que todos os cidadáns da Coruña pagan impostos. Sen embargo, unha diferencia de trato, sabes, entre, como din eles, os católicos e los no católicos, los creídos e los descreídos, los deístas e los ateos. E o máis bonito desta carta, que de feito vos vou ler algún fragmento de seguido, é a linguaxe, que é moi apaixonada, intelectual, librepensadora, moi anticlerical e positivista. Eles realmente nesta carta asumen que a sociedade ten que avanzar,
ten que avanzar seguro. E, finalmente, en 1898, pois, o Concello dá visto bon a creación, a ampliación deste cementerio civil ben feitiño, e, como xa nos dixo Dani, pois máis adiante construirase o cementerio. De seguido, vou vos ler moi brevemente algúns destes fragmentos desta carta, porque é preciosa, moi actual, dá uns argumentos que son moi dos nosos tempos, incluso, insisto, escribiuse entre 1892 e 1897. Entón, primeiro din que na primeira carta decíase en ella: causa pena e impresiona dolorosamente a todo el que bien siente la indiferencia lamentable que en los representantes del pueblo de La Coruña se advierte en cuanto atañe a una de las mejoras más esenciales y de necesidad imprescindibles. Nos referimos a la carencia en esta localidad de un lugar decoroso y digno que sirva para dar tierra a los cadáveres de los que mueren, sin profesar religión alguna o con creencias religiosas no católicas. Es ciertamente impropio no ya de una capital de primer orden, de una ciudad moderna que apetece como la nuestra, su engrandecimiento y parece cuidar de su adelanto, sino de cualquiera localidad humilde, más aún de todo pueblo que quiera parecer civilizado. El reducido, abandonado e inmundo cercado, donde todavía ahora se obliga a sepultar a los muertos respetables, los despojos de los que en vida dieron pruebas de entereza, y enseñaron con su ejemplo a pensar libremente con la razón propia, sin prestarse a convencionalismos que rebajan la dignidad de quien los pone en uso. La indiferencia de nuestros ediles parecerá, no a nosotros, pero sí a los extraños, algo así como abandono, o algo peor aún, parecerá tal vez oposición poco caritativa, persecución nada justa, que lo mismo alcanza a los vivos, que persiguen la verdad y saludan el progreso, que a los muertos que supieron ser hombres libres y emanciparon su conciencia de la esclavitud religiosa. Hoy, en cambio, son ya muchas las poblaciones que cuentan con lugares de enterramiento perfectamente dispuestos para los no católicos, atendiendo así a la necesidad sentida en todas partes por el número siempre creciente, mayor cada día, de los que saben vivir y mueren sin doblegarse a las exigencias clericales. A continuación, pues habla otra vez de lo que ya hemos dicho, de equidad, de las leyes que ya existen y de que todos son a su vez contribuyentes en esta ciudad y, sin embargo, se hace una diferencia entre católicos y no católicos. Dice, es tiempo ya que desaparezca para bien de todos y especialmente para el buen nombre de nuestro ayuntamiento ese cerrado que guarda los restos de seres queridos de memoria respetabilísima. Su existencia constituye una amenaza y un bochorno. Y la segunda carta insiste, una rinconada solamente, espacio reducidísimo y estrecho, está en el abandono. Es el apartado para el enterramiento de los hombres de convicciones arraigadas y de ánimo entero. Es el sitio donde se abre la fosa que recoge el cuerpo de todo aquel que muere fiel a sus principios, consecuente con sus creencias, limpio de fanatismo y de oscuras preocupaciones. Allí se da tierra al hombre que supo ser libre. Para llegar a ese cercado extremo y alejadísimo, forzoso es caminar por una senda estrecha e interminable. Parece que más bien que a enterrar al amigo querido dirigiese la multitud en prolongada y apretada fila a arrojar al agua al muerto. Quienes le quisieron bien en vida no pueden llegar después hasta su sepultura. Un funcionario del ayuntamiento, por él pagado, el capellán, cierra aquella mezquina puerta, única entrada a aquel lugar mezquino, y retiene la llave que casi siempre niega a las familias, a los amigos, a los compañeros y admiradores del que murió honrado. Y no solo es lo que de repugnante tiene todo eso, la amenaza a la salud pública, la eminencia de un grave conflicto, aconsejan una pronta y resuelta determinación en favor de todos. Insiste de nuevo, otra vez en esta carta, que son cada vez menos los que aún se dicen católicos, y finalizan, así el que suscribe, por sí y por dicha colectividad, al excelentísimo ayuntamiento suplica se sirva acordar desde luego lo precedente para construir en el término más breve posible el cementerio civil en La Coruña. E automáticamente ven as 555 sinaturas dos homes e mulleres que consideranse libres de oscuras preocupaciones e da escravitude religiosa. Bueno, pues completando o que dicía Aurora, a partir desta carta asinada por as 555 personas e respaldada pola Antorcha Galaica, o caso é que, bueno, de alguma forma aprendeu, porque despois de tela perdido e esquecido, hubo unhas pleos municipais onde os concelleiros republicanos reivindicaron esta demanda e finalmente foi aprobada.
de modo que no ano 1898 encargouse o arquitecto municipal Pedro Mariño un proxecto para ampliación do cemiterio católico, do cemiterio xeral, onde fora comprendida unha parte que fora o cemiterio civil. Esta vez xa sí, o cemiterio civil oficial, non como anterior que comentábamos que era un reducto, ¿no? En un lugar donde meter a xente que nunca había no católico, sino isto con, digamos, militantemente civil. O que vemos nesta diapositiva ese primeiro plano de Pedro Mariño, donde aparece pois, o que era o cemiterio. Aquí se identifica como antigo cemiterio civil, e esta é a parte ampliada, da cal na liña de fronte entre o cemiterio xeral e o cemiterio británico que data de mediados do século XIX, se creou o cemiterio civil. Este cemiterio civil foi inaugurado no ano 1903, pero como comentaba anteriormente, xa tan só unha década despois, 11 anos despois, foi superada, xa non tiña máis espazo para enterrar, polo pequeno que era, e tamén porque neses anos pois había un movimento librepensador e laico potente, e a xente pois demandaba espazos para o enterramento ali. Nese ano 1914, como decía antes, se reabre o cemiterio de disidentes para dar un marxe que comentaban bueno, do redor de un ano daría para enterrar máis xente un ano. A Antorcha Galega continuou reivindicando a ampliación do cemiterio civil para seguir albergando esta demanda de enterramentos non católicos, e isto foi unha constante durante os anos 10 e os anos 20. Coa chegada da Segunda República ocorreu isto que tamén comentaba antes, de a conexión do cemiterio de disidentes e o cemiterio civil co resto do cemiterio polas leis derivadas da República, pero isto durou tan só 7 anos, porque despois do golpe de Estado fascista, no ano 1938 os cemiterios volveron a ser xestionados pola Igrexa Católica, de modo que se volveu a construir barreiras e se volveu a residualidade anterior. No ano 1974, cando se clausura o que quedaba do cemiterio de disidentes, se fixo un traslado de algunhas das tumbas da xente máis notable, entre eles Federico Tapia, que foi conducido ao cemiterio civil para destruir o que era antiguamente o cemiterio de disidentes. Neste traslado, evidentemente, se deixou moita xente detrás. Se destruiu o que era o cemiterio de disidentes, se trasladaron as figuras máis notables, máis recoñecibles e coñecidas, e o resto pois se destruiu a súa memoria, as marcas que deixaron da súa vida nese espazo. Moi ben, moitas gracias Dani e Aurora, moitas gracias Eliseo. En este momento das conclusións, dos principios que hemos establecido, queremos que este acto, como sempre para a CRMH, sea un acto de homenaxe permanente ás víctimas e apoio ás familias. Familias que en este momento, neste proceso de investigación, están no cemiterio civil. Invitamos a esas familias a recuperar as súas breves historias, esas voces baixas, como di Manolo Rivas, esas historias de vida que están vivas e aínda que forman parte do noso cemiterio civil. É un cemiterio civil cheo de vida, o cual é unha herdanza que temos deles, é un compromiso que temos de recuperación, e queremos continuar con este traballo. Disidentes acaba de empezar. Invitamos a todos a formar parte deste grupo de disidentes e transmitir a nosa memoria. Queremos continuar con este traballo como é a nosa entidade. A nosa entidade é continuar co traballo destes homes librepensadores, da Antorcha Galaica de Libre Pensamento. Esa é a nosa herdanza. Moitas gracias por estar con nós e boas noites.